Ribadumia segue avanzando no camiño da igualdade e da erradicación da violencia machista. Este luns celebrouse no Concello a primeira mesa de coordinación local fronte á violencia de xénero. Queremos que sea un paso máis precisamente para erradicar o que pode ser a violencia de xénero. Este tipo de mesas son un instrumento no que, ademais das distintas administracións, participan tamén representantes do CIM do Salnés ou da Garda Civil, tamén da área de servizos sociais municipais, do Centro de Saúde e da comunidade educativa dos distintos centros de Ribadumia. O colectivo de educación é moi importante como dicía antes, pues estamos traballando xa dende fai uns anos porque creemos que precisamente dende esas edades tan tempranas vamos a ser moito máis conscientes e traballar sobre todo por unha sociedade pois máis xusta e máis igualitaria que o obxectivo. Neste tipo de mesas o que se busca é reforzar a coordinación das distintas partes implicadas na loita contra esta lacra. Creo que estamos precisamente todos os sectores e todos os colectivos que do Concello de Ribadumia que podemos abarcar e o que temos é que reforzar precisamente pois esa coordinación. Por lo tanto, entre todos nós, esta mesa o que ten que servir precisamente para sincronizar todas as sensibilidades. E apuntan que este tipo de mesas non son un mero trámite. Nestas mesas trátanse temas importantes, trátanse temas Guardia Civil plantexou en anteriores mesas no Salnés pois certas deficiencias que se correxiron, que con vontade política están saindo a término, entonces que saiban que non é isto un formalismo, sino que aquí imos plantexar cual é a realidade do Concello, cuáles son esas necesidades de mellora e que podemos facer cada un. Dende a subdelegación aproveitaron tamén para poñer en valor o papel fundamental dos corpos de seguridade e o CIN á hora de atender as víctimas. Tamén a importancia de implicar a comunidade educativa e do centro sanitario, fundamental dixo na detección e derivación de posibles víctimas de violencia de xénero.